Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos coa información hoxe, venres día 26 do mes de setembro. Diximos a falar de temas da actualidade municipal, na radio, na televisión municipal, tamén se queren en internet, en rtvcerceda.com. Podrán ver hoxe o remate deste informativo, o pleno que tivo lugar onte, pleno ordinario, se queden poden tamén seguilo a través da televisión de Cerceda ou na nosa web. Na nosa web, rtvcerceda.com, ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Falaremos tamén de teatro este domingo que ven, hai teatro aquí en Cerceda, pasado mañán. Falaremos dos sábados de baile que se retoman no mes de outubro e tamén hoxe nos pararemos a coñecer Cerceda Tapea, que se presentaba onte no Salón de Pleno, se presentaba Cerceda Tapea. Imos a ver como consiste e miraremos unha reportaxe. Falaremos da renovación do DNI, falaremos tamén das resolucións das axudas municipais á escolarización, xa son definitivas, e tamén de que esta fin de semana, en concreto mañán, casi 250 veciños van a ir de excursión. Da ITV de Maquinaria Agrícola, falaremos tamén da segunda carreira Camiño Vía Verde, Diputación da Coruña, que se celebra este domingo con casi 500 participantes. Nos deportes repasaremos o calendario desta fin de semana, mañán e pasado mañán, dos nosos equipos, en canto tempo xa hai cambio, hai aumento máis de nubosidade con posibilidade de algunha precipitación xa máis importante para a xornada de mañán. Como decíamos ao comenzo, podrán ver o pleno que tivo lugar onte de xeito íntegro o remate deste informativo, e se non poden velo tamén nas nosas redes, ou mellor dito, na nosa páxina web. E tamén lle recordamos que a partir do mes de outubro se retoma a actividade de sábados de baile dentro do envellecemento activo. Sábados de baile se celebra no edificio do Museo do Moucho, no local social, na primeira planta, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite. Eses sábados estarán música e baile. Van a comenzar xa con dúas sesións no mes de outubro. A primeira delas vai a ser o próximo sábado 4 de outubro, e a seguinte o sábado 18 de outubro. No 4 de outubro estará o dúo Marineda. No mes de novembro haberá dúas sesións e no mes de decembro outras dúas sesións de sábados de baile. Onte tiña lugar a presentación de Cerceda Tapea, unha novedade no noso concello donde varios establecementos de restauración e cafetería participan en colaboración co concello de unhas xornadas, 3 en concreto, para degustar esas tapas. Venres 3, sábado 4 e domingo 5 de outubro, que nace ca intención de prolongarse ou de ter máis edicións de Cerceda Tapea. Como decimos, hai máis de 10 locais participantes e onte tiña lugar a presentación por parte dos propios locais e por parte do concello. Vamos a ver como foi. Como ben di o noso cartel, Cerceda Tapea, estamos aquí hoxe para presentar a primeira edición que organiza e patrocina o Concello de Cerceda. Estas xornadas gastronómicas celebraránse os vindeiros 3, 4 e 5 de outubro, e os locais participantes nesta primeira edición serán Bar Cafetería Taberna, en Cerceda, Cervecería Atella, na Silva, Bar da Estación, en Queixas, Restaurante Golán, na Tablilla, Café Bar Morriña, en Queixas, Bar Estanco de Meirama, en Meirama, Restaurante O Panadero, en Cerceda, Cervecería O Parque, en Cerceda, Café Bar Orlando, en A Silva, Café Bar Pallas, en Queixas, e Restaurante Parrillada Tío Pepe, en Cerceda. Tendo uns horarios de venres noite de 7 a 22 horas, sábados mediodía de 12 a 3 da tarde e pola noite de 7 a 10 da noite, e sendo a última xornada o domingo 5 a mediodía de 12 a 3 da tarde. En esta primeira edición de Cerceda Tapea, os hosteleiros participantes van elaborar unha serie de tapas, o cal se van ter un custo de 2 euros para darlle un pouco de valor ao traballo que van facer os hosteleiros. E con cada tapa que se consuma vais entregar un boleto rasca. Por un lado vai haber uns rascas
que terán uns agasallos, uns se entregarán xa no propio local e outros entregaránse o día que se entreguen os outros premios, e por outro lado levarán unhas casillas onde os locais terán que sellar exactamente 3 para ter o acceso a uns grandes sorteos. Neses sorteos faránse un fin de semana en un spa, 2 entradas para un talaxo con masaxe, e a entrega destes premios faránse o vindeiro 10 de outubro. Queda por concretar o horario. Para rematar, agradecer aos locais participantes e animar a xente de Cerceda e os de fora, que non son de Cerceda, que veñan, que disfruten destas xornadas gastronómicas e que disfruten tamén dos nosos veciños e dos nosos hosteleiros. Sí, é unha experiencia nova que se fai aquí en Cerceda e animaría a que participaran nos locales, a probar as tapas, a ver se as facemos ben ou non. Todo o que se promocionar a hostelería, eso está todo moi ben. Con estas iniciativas, pois, promocionas tamén a hostelería de Cerceda. Canto máis foran, mellore para participar, pero xa hai bastantes. Para ser a primeira vez non está nada mal. Por si máis, agradecer aos locais participantes e animar os que non van participar nesta primeira edición que o fagan en vindeiras edicións. Cambiando de tema, falamos da renovación do DNI. Se vostede está pendente de renovar o DNI, aínda quedan prazas libres para renovalo aquí en Cerceda. O xoves, día 9 de outubro, ven a Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI en Cerceda e tamén, se o precisa, o pasaporte. Se pode pedir cita na planta baixa do Concello, nas oficinas da Policía Local. Aí daranlle cita e hora e tamén explicaranlle en que consiste o que teñen que levar para renovar o DNI ou o pasaporte o xoves 9 de outubro. A decirlle tamén como información que voltarán a estar en Cerceda o día 3 de decembro. En canto ao programa Bos Días Cole comenzou xa a funcionar o día 8 de setembro co comenzo do curso. Son moitos os nenos e nenas que en total entre Cerceda e a Silva se participan neste programa, utilizan este programa. Todas as persoas que o solicitaron foron admitidas e, se alguén máis quere, pode sumarse a este programa Bos Días Cole, que ten, como xa saben, varias modalidades, se queren todo o mes, por días soltos, etc. O horario no Colexio Cruce é de 7:30 da mañán ata as 9:30, que comeza o curso, o horario lectivo, e na Silva de 7:30 a 8:45. Se queren ter máis información, poden chamar o teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68 e lembren que ali estarán atendidos por monitores, incluso se precisan tamén almorzar. Dentro das novas relacionadas ca educación, o Concello publicou xa a resolución definitiva das axudas municipais para a escolarización, para material escolar, libros de texto ou vestuario básico. Foron concedidas en total 150 axudas que rondan os 160 euros de media. As persoas beneficiarias destas axudas agora teñen ata o 13 de outubro para presentar no Rexistro Xeral do Concello a documentación xustificativa do gasto realizado, é dicir, as facturas da compra. No caso de que non o fagan nese plazo, perderían o dereito a recibir esta axuda. Poden facelo no Rexistro do Concello, se queren presencialmente, ou a través da sede electrónica, e se teñen calquera dúbida poden chamar ao 981 68 60 68. Na xornada de mañán sábado, máis de 230 persoas viaxarán ás Rías Baixas cunha excursión que organiza o Concello para visitar os concellos de Vilagarcía, de Arousa, O Grove e Sanxenxo e tamén comer unha mariscada nun barco pola ría de Arousa. Unha excursión con moito éxito debido evidentemente ao atractivo da mesma e o precio que ten. Encheuse rapidamente. Esperemos que disfruten e o pasen o mellor posible. Cambiamos de tema. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar nos aparcamentos do Parque Acuático no Acevedo, en Cerceda, o mes que ven. Dende o día 9 ata o 21 de outubro se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola en Cerceda. Estarán pola mañán e pola tarde. Poden, se queren xa, pedir cita previa no 981 92 80 80 ou a través da súa web www.ictv.com no apartado de cita previa.
Falámoslles agora da segunda carreira Camiño da Vía Verde Diputación da Coruña, porque xa se celebra este domingo día 28 de setembro e a segunda edición desta carreira que este ano terá Cerceda como protagonista, xa que remata na antigua estación de Queixas. En este caso está organizado pola Diputación da Coruña e a proba, a carreira será de 11,5 km, saindo de Ordes e chegando ata Queixas, e hai unha andaina de 6,2 km, así como diferentes probas para escolares. Actualmente hai en total 319 persoas inscritas para a carreira, para 11K, 177 para andaina e 125 para as categorías de nenos e nenas. Xa nos imos ca páxina deportiva. Hoxe nos deportes estamos a venres, oímos a saber como van a ser os emparellamentos da fin de semana dos nosos equipos, comenzando pola primeira categoría Galicia. O Queixas se mide o Racing San Lorenzo. Unha novedade para o Queixas fora da casa, o equipo de Santiago, que xogarán en Santa Isabel o domingo ás 8 da tarde. Racing San Lorenzo Queixas, domingo ás 8 da tarde en Santa Isabel. Un Queixas que pretende de novo volver os bons resultados. Na terceira categoría Galicia temos un derbi máis que atractivo do concello con dous equipos que van a máis. Atlético Cercedense San Martiño, ese é o derbi, nada máis comenzar a Liga, apenas na terceira xornada, Atlético Cercedense San Martiño, este domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Cita para os amantes do fútbol, da rivalidade e do bo ambiente deportivo. E o Rodís xoga en Carral B Rodís, o seu encontro é o domingo ás 5 da tarde en Carral. En canto ao fútbol de base do Atlético Cercedense, de momento só xogan os xuveniles. Atlético Cercedense Xuvenil, Liceo de Monelos, o partido é na casa o sábado, mañán ás 4 da tarde no Roxo. E no fútbol de veteranos, na segunda división, Cerceda Barallobre, Cerceda de Veteranos Barallobre, o domingo ás 11 da mañán en Orellán, e mañán en Teixeiro San Martiño, mañán sábado ás 5 da tarde no campo do Carregal. E na segunda B de veteranos, o domingo, Rodís Xuventude Latino, o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. Sorte para todos eles. Xa rematamos co tempo. Mañán sábado xa entraremos na influencia da borrasca Gabriel, que se move cara ao sur, moi próxima a Galicia. Agardamos para mañán unha xornada de nubes de tipo medio e alto, máis densas ao oeste, onde poderían producirse chuvias de intensidade moderada pola tarde. As temperaturas apenas terán cambios nas mínimas, mentras que as máximas descenderán lixeiramente. O vento soprará de compoñente sur, en terra frouxo con intervalos de moderados e os refachos empezarán a ser fortes nas zonas altas. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.